Núñez Feijóo liquidou as caixas de aforros coa colaboración daquel famoso mafo, Miguel Ángel Fernández Ordóñez, o que era gobernador do Banco de España, e que está demostrado que utilizaba o seu posto de enorme importancia non ao servicio do Ministerio de Facenda do Estado, sino ao servicio dos grandes especuladores que querían arramplar co mercado que tiñen as caixas. As caixas de aforro en Galicia, con todas as cousas que fixeran mal, con todos os buratos que había, bueno, pois esas caixas representaban a mitade do aforro galego, a mitade dos depósitos en Galicia. Bueno, a Xunta tiña capacidade para facer unha cousa, que, entón, saneadas as caixas, meter capital propio da Xunta. Entidades, por unha banda, como eran as caixas de obra social, que non eran sociedades mercantiles, que non podían repartir dividendos, unha obra social que tiñan de destinar os seus chamados beneficios ou ben a ampliación de capital, obra social, cultural, etc., etc., bueno, podía realmente, pois, meter capital aí. Canto facía falta? Pois é moi fácil. O que fixo Núñez foi regalarlle a un banqueiro venezolano, imagínome que da contra venezolana, e por despois de meterse 9.000 millóns de euros para sanealas, realmente foi entregada por 900 millóns de euros, nin siquiera 1.000 millóns, dos cales en efectivo, probablemente contante e sonante, nin siquiera pagaron esa cantidade. Bueno, ao cabo dun ano fixeran 1.500 millóns de beneficio. Entón, imagínate o que significaría que a Xunta de Galicia tuvese metido eses 900 millóns en reflotar as caixas e que as caixas, ao cabo dun ano, estuvesen facendo 1.500 millóns de beneficios. Para qué? Pois, naturalmente, para o valor social das caixas e para a gran institución de financiamento non dependente do capital privado. Bueno, pois non o fixo, eso foi un espolio. Eso foi un espolio. Eso foi un roubo. De acordo? Un roubo. Bueno, que pasou con Pescanova? A ver, que fixo o goberno da Xunta de Galicia con súas competencias en industria para impedir que Pescanova acabase como acabou? Que fixo o goberno da Xunta de Galicia para impedir que o Grupo Fenosa acabase como acabou? Que fixo para impedir que o Banco Pastor fose absorbido polo Banco Popular e este, a súa vez, despois polo Banco de Santander por non sei se eran 2 euros, 3 euros, unha coña así por estilo. É dicir, o desmantelamento do sector financiero, fundamental para poder financiar unha política pública de desenvolvemento do país. Non só as políticas sociais, que podería facer, por exemplo, 1.500 millóns de beneficio das caixas, onde a Xunta tuvese capital, pois significaría, pois, imagínate eses cartos de beneficio dun ano, que logo seguiu, pois dedicados a sanidade pública, ao ensino público, aos servicios sociais. Que pasa con todo eso? Non, o que pasa é que o máis grave é que non foi por torpeza. Non. É dicir, o grave é que este é un goberno que, igual que o de Aznar no seu momento, que igual do de Mariano Rajoy a nivel de Estado, pois son gobernos que viñeron a gobernar contra a cidadanía, viñeron a ser as ferramentas do capital especulador para roubar o patrimonio da cidadanía. E non teñen reparos, incluso, pois, en acabar cos ecosistemas do país, en acabar a esbandir ao país, un plan de prospeccións mineiras que ten 2.000 puntos de posibles prospeccións mineiras nun país que ten 30.000 kilómetros cuadrados, e que teñen que ser os cidadáns os que o paren. É dicir, para min o retrato máis claro de como os gobernos de Núñez Feijóo son gobernos canallas, son gobernos delincuentes, no sentido propio da palabra, son gobernos criminais,
é que son os cidadáns os que teñen que estar defendendo aquilo que se debe de defender o goberno. En Corcoesto tuveron que parar o que podía ser unha cousa tremenda desde o punto de vista incluso non só ecolóxico, sino de todos os puntos de vista, tuveron que parar os cidadáns. En Touro tuveron que parar os cidadáns. O idioma teñen que estar defendendo os cidadáns. A cultura galega teñen que estar facendo a xente da cultura gratis. Neste país, a xente os artistas traballan prácticamente gratis. Os escritores non cobran dereitos de autor, con moi poucas excepcións. E, naturalmente, que, por exemplo, os montes veciños, que nos está defendendo? Que hai unha lei de montes veciñais. Cando eles están entregando montes de veciños para facer os eólicos de, naturalmente, as grandes eléctricas, consorcios eléctricos non só a nivel de estados, senón internacionais, e en vez de que eso sexa comunidade, entregar os parques aos concellos ou a pequenas empresas tecnolóxicas que o fagan, pero de acordo cos concellos para que, por lo menos, entonces haxa un suministro de enerxía eléctrica a nivel de concellos, podría ser unha maravilla. Non, por lo tanto, a cuestión é esa. Para min xa é un imperativo ético. Acabar con este goberno é, para empezar, un imperativo ético. E se a ética non é un motor fundamental da acción política, democrática e de esquerdas e do nacionalismo, entonces esa política non valería para nada. O imperativo ético está en primeiro lugar. E para min este é o primeiro que ten que saber moi ben a xente que teña que ir votar ou decidir se vota ou non vota nas vindeiras eleccións. É que o que ti comentas é fundamental, no fondo é o cerne de todo isto, non? Porque fala de cando tes unhas responsabilidades de goberno no teu país, non? E de alguma maneira renuncias a todas as ferramentas que che permitan de alguma maneira transformar en parámetros de calidade a túa gobernanza, non? Renuncias. Entón, hai dúas posibilidades que ti decías, por un erro ou porque o fagas de maneira inconsciente, eso nos levaría casi ao sadomasoquismo, non? Eu creo que eso non o fai ninguén, podes equivocar, pero esa descapitalización da posibilidade de gobernar con parámetros de dignidade para a xente non o fai ninguén conscientemente. Os erros son de outro tipo, non? Ou hai a segunda explicación que a que ti das e que eu concordo, que é, bueno, pois esa defensa dos intereses especulativos e ese por en cuestión ou por en venta a totalidade dos sectores productivos e das potencialidades do país. E iso foi o que se leva facendo sistemáticamente. A min algo que me sorprendeu na responsabilidade da alcaldía no Concello de Santiago é que a vez que coincidíamos pola cuestión da capitalidade en eventos, con empresariado, en determinados foros, eu testaba a boa relación que el ten cas grandes corporacións. Sexan das que explotan a enerxía, sexan do campo das telecomunicacións, sempre, evidentemente, cos pés e o maxín fora do noso país. Sí, sí. Eso tiña aí. É dicir, entón, polo tanto, el foi unha persoa que, como ti ben dís, descapitalizou a súa capacidade de goberno e puxo en venta todo. É dicir, negou a posibilidade de ter unha ferramenta económica para facer fronte á crise económica sistémica 2008 e que agora sería moi necesaria tamén, claro, para reforzar o sistema público, non exerceu as competencias industriais, no. Estámoslo vendo agora con Alcoa, claro, cando el ten as competencias en estes momentos absolutamente derivadas, puxo en venta o noso patrimonio natural. Ti comentabas o das minas, comentabas o de Corcoesto, podíamos falar da mina de Touro, claro, pero e da cantidade en estos momentos de explotacións de canteiras que están abandonadas e que ele está intentando dar vía libre para reconvertilas en verquedoiros, porque o sistema de xestión de residuos no país, o sistema de xestión de residuos no país está absolutamente colmatado e saturado, e é o que quere, por decirlo de alguma maneira, meter a merda debaixo da alfombra. Estou pensando aquí Toisal Enteo, estou pensando a Miramontes, non? E logo tamén a súa obsesión con buscar espacios de negocio onde é moi difícil cuantificar onde está o espacio de negocio. Onde está o espacio de negocio na saúde? El sabe o ben, na privatización de toda a prestación de servicios. Onde está o espacio de negocio nos coidados? Bueno, hai que velo ca privatización do sistema de coidados, non? Eu denunciei nestas semanas a situación, por exemplo, de DomusVi, unha multinacional que está xestionando as residencias onde hubo máis número de mortos, sí, en Compostela. Joder, Compostela Aberta tivo responsabilidade de goberno no anterior mandato. Eu fui alcalde da capital do país. Saímos por activa por pasiva a denunciar os máis de 50 mortos nas residencias de Santiago. Ti crees que tivemos unha ringleira nun xornal de en papel? Non. En ningún. Non, eses son os grandes culpables.
son os cómplices. En ningún. Ti crees que alguén se fixo como esa das redes sociais do boca a boca e dos familiares das persoas de todo o que aconteceba? En ningún. Entón, claro, eu creo que temos que ser conscientes de que estamos nunha situación límite. Isto non é un proceso electoral. Calquer victoria de parte no campo da esquerda pírrica mentre se manteña Feijóo é unha victoria inútil. É dicir, ou somos capaces todos, dende o noso espazo que levamos anos construindo, dende outros espacios da esquerda, entender que é agora o que imos a ter difícil a reconstrucción do país nos vindeiros 20, 30 anos, ou verdadeiramente estamos nunha situación límite, porque nos imos a quedar sin capacidade ninguna de resposta en estes momentos. Sí. E aí hai un responsable que é Feijóo e o Partido Popular. E hai unha necesidade de contrapoñer cun programa de impugnación, pero cun programa de impugnación no social, evidentemente, no público, nas ferramentas económicas. Eu lembrome dende finais da década dos 90 a banca pública galega para poder facer fronte. É dicir, tivemos unha oportunidade no momento da crise de recuperar as caixas e ter esa ferramenta. E non o fixemos. Sabes que non o fixemos. E eu creo que esa é a cuestión que verdadeiramente é o momento actual. Ti sabes que a única competencia que teñen exclusiva o Estatuto de Galicia para o goberno galego e para o Parlamento de Galicia, a única competencia que teñen exclusiva en cuestión de intermediarios financieros son as caixas de aforro. Entonces siga habendo un artículo que di que ten competencia exclusiva as caixas de aforro, pero o señor Núñez Feijóo liquidou as caixas de aforro. Non existe, por lo tanto, unha competencia exclusiva baseada de contido, porque se liquidaron aquilo para o que servía. Bueno, como eso, tantas cousas. Hai unha cousa na que dixeche que se me ocurre un pouco de humor negro, non? Eso de que eso que pretenden de canteiras abandonadas para logo sepultar o lixo, non? É freudiano, absolutamente. Totalmente. De meter a merda baixo terra para que non se vexa, non? Eso é a súa política tamén de propaganda, esa política mediática, é sempre tapar a merda, botar terra sobre a merda ou botar o que faga falta. A veces incluso poden recubrila dun manto vegetal para que non se... Así o fan. Sí, que o fan. Así o fan. Eu teño unha anécdota respecto a iso, non? Cando na capital do país iniciamos a batalla cos veciños contra unha canteira abandonada que estaba sendo utilizada como verquedoiro, que fora autorizado no 2013, que é a de Miramontes, comprobamos os poderes económicos que había detrás. E máis, eu sempre recordo un congreso que hubo de áridos na cidade, na que eu, falando co presidente da Asociación de propietarios de canteiras de áridos, comentei a miña preocupación pola reutilización que das canteiras estaba a facer para, de alguma maneira, albergar residuos que son un atentado absoluto contra o medio ambiente e a saúde pública da xente. E lembrome a súa resposta, que foi: eu todavía son de áridos puros. É dicir, eu son de áridos puros, todavía non estou a empregar as miñas canteiras para algo que me dixo tamén, literalmente, dá grandes marxes de beneficio económico. Claro. E sabes que me recordou eso? Recordoume a época do contrabando do tabaco. E cando logo se pasaron a outro tipo de drogas, como todavía quedaban os do tabaco que tiñan menos marxe e os outros que tiñan un gran marxen de negocio. É unha metáfora, unha palabra, unha suposición, non? O digo por si logo me van a demandar. Os amigos de Núñez Feijóo, sí. É representativo da situación de como puxeron este país en venta e por riba como intentaron narcotizar a unha opinión pública que eu creo que debe ser un momento, en estes momentos, de que responda e que lle diga: non, acabouse, para a nova etapa necesitamos alguén que se preocupe pola xente e que poña xente no centro e non outro tipo de intereses, non? Eu creo que sea... Mira, un individuo que sendo o segundo de a bordo da Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia, cando era conselleiro Romai Becaría, chamado Alberto Núñez Feijóo, segundo da bordo da Consellería de Sanidade, que nese momento anduese de alterne con un capo da droga que estaba provocando mortes por sobredosis, estaba provocando a expansión do SIDA. Ese individuo que estaba pasándolo bien en castellano con un capo da droga, ese individuo era o segundo de a bordo da institución responsable da saúde pública en Galicia. Ese individuo xa queda retratado para sempre. Entón, como se explica que un individuo seguro que aí estaba en rol de testaferro tamén.
É moi posible, eu xa non, aí xa sempre se levou ao campo persoal, pero estou convencido de que ele estaba facendo o traballo. Posiblemente. En todo caso, algo ten que estar moi podre no sistema social e político para que individuos así pois podan ser presidentes de nada, non? E por eso me parece que é unha cuestión de imperativo ético.